Ola, moi boas a todos, benvidos e benvidas a este intrepidante partido que sona clásico. Por un lado temos a parte argentina formada polo mago de Landún, Gastón Ariel, e por Rodrigo Ezequiel, máis coñecido como Criminal. Do outro lado, con camiseta rosa, formando parte da selección galega, temos no drive a Diego García, oriundo do Milladoiro, e a Jesús María Bueno Caballero, máis coñecido como Chechu, un dos magos de Serres, xogando no revés. Vemos que están calentando a unha intensidade trepidante. Por hora non vou falar, xa que está sendo un partido de moito nivel e un calentamento mellor aínda. Vai a bandexa de Checho a rede. Ollo, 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 que xa empezou Chechu marcando o territorio antes de empezar o partido. Detalle importante, Gastón trae a camiseta co 10 de Lionel. Algúns dirán osado, outros dirán soñador. Que fue? Aquí ven un integrante do Torres de Altamira, o capitán que vai dar a súa previsión deste trepidante partido. Benvido, Alberto. O resultado? Sí. Diego Chechu 6-2, 2-6, 6-2. Pode ser que sea, a verdade, interesante. Eso vai pintar que van fluxear bastante no terceiro. Que o gana Chechu e Diego, que o perde Chechu e Diego e que volve a ganar Chechu e Diego. Consideras que se vai ir a un tema físico logo o partido? No. Sí, porque Gastón vai de explotar no terceiro set. Por ahora, o calentamento está sendo bastante amigable. Tal como saltan as puntas, eu creo que explotan no primer set xa. Parece que quentan cruzado. Vou me duchar e volvo, porque me vai dar Por tempo. favor. Se encontras alguén que vaya do equipo Rodri Gastón, tamén traino. No, pero un alambre despois tomo ya. Porque para ver este partido creo que hai que estar bebido. Diría que están extremadamente motivados a banda argentina. Lonxe do seu fogar, pero esperanza intacta.
Vemos como se dan a man, saúdo oficial. E parece que isto vai dar comezo. Estade todos atentos porque se parpadeades ides volo perder, Xa volo dixo así, Poñemos o tempo a 0 e comezo o partido. Primer saque a rede, como non. Madre mía, o resto o medio de Diego. Bandeixa doble cristal de Gastón. Globiño de Chechu, perfecto. Baixa Gastón. Sale ben Chechu de parede. Polo medio e Ezequiel a rede. 0-15 para España. Non se poñen nerviosos. De novo saque a rede. Hai que mellorar ese porcentaxe de primeiros saques por parte de Rodrigo Ezequiel. Contra de Gastón. Deixa entrar no cristal Ezequiel. Globo paralelo. Vaya, bote pronto de Gastón, se acaba de sacar. Globo pinchado. Entra a bola de outra pista. Ollo. Acaban de tirar unha bola, creo que provocando que se teña que repetir o saque. Outro saque a rede. Que mal están sendo os primeiros saques do Criminal. Sale polo medio. Patina esa bola no cristal e Gastón costa e agacharse e perde o punto. 0-30 para a sección española. Por fin mete o seu primer saque Rodrigo Ezequiel. Baixada polo medio, moi ben saído. Chechu non chega, faltáronlle uns 10 centímetros de envergadura, os que ten o irmán. Outro primer saque que entra. Moi ben, Chechu a verja. Remate e traise de volta. Dios mío, empezamos forte. Primeira oportunidade de break. O saque. Entra Gastón. Continuamos aí nese cruzado. E Chechu manda o cristal lateral. Primeira bola salvada. Moi bo saque doble cristal. Vaya volea de Ezequiel. Un globo de Diego perfecto. Devolve yo Ezequiel. Diego arrisca ca baixada. E temos break. Temos break do equipo español. Cambio de lados. Falarán? No. Vese que a parexa Chechu e Diego está totalmente rota porque se van cada un por unha porta diferente. Gastón está aproveitando para colocar sillas. Non perde a súa idea. Sí, señor. Traballador e xogador de pádel ao mesmo tempo. Dá gusto velo. Saque de Diego, globo de Ezequiel. Vai Chechu a parede. Pasa ben a bola. Sal de novo cun perfecto globo. Madre mía, que baixada, que bote pronto se saca Gastón. Sigue peleando e Gastón tira outro globazo. Moi boa bandeixa de Chechu e Gastón a rede. Vemos bastante dubitativos o equipo argentino. Outro resto a rede de Gastón. Por ahora 30-0 e vemos que a predicción de Alberto Doval pódese cumplir. Primer saque a rede. Sale por abaixo Ezequiel. Globo de Gastón. Bandeixo medio lenta de Chechu. Gastón que lle costa chegar. E vemos esa baixada lentiña e segura. Contra parede de Ezequiel. Moi boa. Ten que ir atrás de novo. Queda. Sale en paralelo. Volve sobre Chechu. Pode ser que empecen, iba a dicir na ver a Diego, pero na, calo a boca. Sale Ezequiel e a verja.
Moi dubitativos na salida de bola. En defensa, moi fallóns o equipo argentino. Ou espabilan ou cae tunda. Unha de dúas. Resto, agáchase Diego. Ollo o remate de Gastón. E recupera Diego. Madre mía, sin mirar. No look, no look. É increíble o segundo mago de Serres como lle traballa a cabeza. 2-0, saca Gastón. Moi bo saco medio. Entra ca volea de revés Ezequiel. Bo globo de Diego. Seguimos ca bandexa. Bandexiña lenta polo medio. E cristalazo de Gastón. Madre mía. Algúns dirán que entrou, pero foi cristal. Van 2-0, como non espabilen, vai ser un 6-0. Resto polo medio de Chechu. ¡Fo! Madre mía, niño, como está Chechu? O mago de Serres. O mago de Serres. Pai de 3 fillos, como xoja. Globea. Moi ben. Bandexa lenta paralela de Ezequiel. Intento de deixada de Gastón. Bandexa lenta, o cristal. Contra parede. Moi ben Ezequiel, esa volea pesada abaixo. Obligando a agacharse o oriundo do Milladoiro. Clásica ficha de Jesús María. Típica, 30 iguales. Sale lento. Remate que ten máis suerte que outra cousa. Vai a mierda de remate, Rodrigo Ezequiel. Atención, entra Alhambra, acordadevos, un patrocinio non viña mal. Moi ben, primer xogo da parella argentina. Colle unha silla. Si, podes falar. Queres entrar? Queres entrar, Tiago? Non quería celo pa casa, maldito sea. Estamos no aire. Estamos no aire. En riguroso directo. Temos espectadores. Pois non sei. Eu estou, non sei, conectados estamos, pero non sei se hai espectadores. Eu. Saca Chechu, pai de 3 fillos. Isto é un déjà vu. É o punto do partido, isto. O clásico remate para arriba de Chechu. Mira se pisa. Pisou! Volea ao medio. Xa non se atreveu a volver pegarlle. Como está Gastón? Volve Gastón. Tira un moi bo globo pinchado. E a rede. Empezan as dudas en Chechu. A clave está clara. Bolas a Chechu arriba. Ten toda pinta. Creo que no, Pois Gastón ten esa idea. Ollo a baixada. Baixada lenta. Vai a merda de resto. El Gastón metes el solo nun problema. Por ahora máis xogo nos reveses que nos drives. Sí, están pasando desapercibidos. Amagou aí Diego. Comeuse a Gastón. Ou Gastón, Ezequiel. Insiste co globo, Ezequiel. Moi ben tirados esos 3 globos. Continúa con cuarto man por abaixo. Outro bo globo. Que boa bola. E remata o punto Chechu. Moi ben feito por Diego. E ben defendido por Ezequiel.
Baixada polo medio de Chechu. Bloquea Ezequiel. Chega Ezequiel. Remate malo de Gastón. Insiste co remate e non lle está salindo. Temos duelo de a ver quen remata peor. Si Chechu ou Gastón. É amago máis que remate. Opino mismo. Resto de Diego Arrede. O primeiro. Parece o Salva, me estamos sempre comendo ben. Chechu, tío. Eres Carmele, tío. No, como é esta que inventa todo? A rubia. Non sei. Sí, non? 15 iguales. Boa volea. Quédase Chechu atrás, sigue por aí. Que volea máis bonita, sí señor. Como volea Gastón. Onde aprendeu a volear así, polo medio? En Melide non facía. Como está o Lionel de APC? Bueno. Eu creo que foi unha bola ao corpo bastante descarada. Sí, creo que tirou a dar e con salto. Acabamos de ter un espectador que dixo que este partido xo viu. E cal é o resultado? E no terceiro. Xa van 2 votos de que van gañar Chechu e Diego no terceiro. Vai dicir a Chechu que pisa no saque de revés, a ver. Sí. Se vai a liar. Vou ali a transmitir yo. Veña. Dille que, sobre todo, nos do revés. No da dereita non nos dá tempo. Pero no do revés pisa sempre. Dille, a próxima warning. A bola se acaba de sacar Chechu. Boa voleo medio. Temos un espectador. Sí. Saludos para Noia. De Noia para o mundo. Noia para o mundo. Posiblemente un dos mellores xogadores de pádel de Noia. Probablemente. Probablemente. Non sei cantos hai, pero dos mellores. Hai uns cuantos. Fran Insua, que non dixemos o nombre. É verdade. Perdín a conta. Esto de levar un solo todo é difícil. Creo que é 30 nada. Non sei, Primeiro non o vin. Chancletazo. Como tocou Ezequiel. Bombazo. Paralelo. Morres a bola. Criminal. Que opinaba Chechu de que pisa no saque? Non, ni me escoitou, está moi concentrado no partido ahora mesmo. Eu creo que o resultado está aí, Sí, estáse vendo, Pode haber un break no seguinte e acabarse. Non era unha mala idea, pero Esa é a fallou. bola perfecta de Gastón, o rulo a reja sin bote. Efectivamente. Sale Diego Cabolea. Efectivamente, estaba notando ben, 4-2. E Gastón xa empeza a gritar. Sí. Como imos facer as declaracións no Miran por aquí. descanso, no final do primeiro set, terán que decir algo? Pois sí, igual sí. Como era o das fichas? Mire. Non sei a conto de que ven ese intento de baixada. Onte Tapia fixo o mismo, pero meteu na. Vida de pared. Moi ben xogado, sí señor. No. Anotei mal o resultado, pero ahora van 15 iguales. Joder moito, dice.
Globo de Chechu. Bandeja o cristal lateral de Gastón. Gastón ahora está nunha dinámica de acabar o xogo con golpes ganadores. Igual hai que mover a pista para a esquerda un pouco. Así vai entrar a bola. Mellor mover a Gastón. Que deixada. Non é unha mala idea o que acaba de facer Ezequiel, sí señor. Moi ben. Tirando da parella ahora mismo. Ahora sí. O León. Non fixo falta mandar a rede. Saca Gastón para gañar o seu saque. A rede. Sale Chechu por debaixo. Voleo medio. E sona color ese golpe. Tirando completamente da parella, Ezequiel, E falando con él o salir, Sí, señor. Que crees que lle estará dicindo Ezequiel ahora mismo a Gastón? A ver se pode meter dentro. Bueno. Eu creo que sí. Levamos empanada. Non, por ahora non. Vemos que do lado de España, Chechu e Diego non falan. Esta parexa leva tempo rota e siguen intentando, Sí. Menos mal que o capitán puso orden, ¿no? E vamos para a cuarta. Efectivamente, aquí tuvestes que facer aí un troco porque esa parexa Menos mal, a este ritmo acaba con 0 puntos. mal que apareceu Antonio e Dani. Para darlle sentido á vida destes dous. Este xogo é clave. Boa volea profunda de Chechu. Vai haber unha bandexa. Ezequiel cantoulle que a deixar entrar, pero creo que entraba perfectamente. Boa bandexa de Diego, de Chechu. Sigue voleando. Non sei porque levanto o dedo para señalar indo por debaixo. O mellor punto do partido. Totalmente, madre mía. Levantémonos a aplaudir o mago do Catalán con 3 fillos. Veus arriba, veus arriba. Veus arriba. Vai acabar o partido pola vía rápida. Madre mía. Dando os últimos coletazos como presidente do Altamira e marcando as diferencias. Xogo rápido, como non espabilen, perden o set. E siguen sin espabilar. Vamos aí, 5-3. Apenas 18 minutos, A verdade é que sí. Isto é partido, sin calentamiento, pero sin calentamiento. ainda así Os xogos. están sendo xogos moi rápidos. Ui. Hai veces que queres facer demais e ao final acaba sendo menos. Pero bueno, Esa bola aí é típica miña. diría que a primeira ficha que se tira Ezequiel no partido. Non, vamos yo perdonar. Ui. Que ben falou Ezequiel. Bola a outra pista. Non a queren dar. Non sabe nin quen a saca Gastón, está perdidísimo. Que boa. Moi ben na volea os argentinos. Moi ben. Sí, impresionante. Canto se paga que Gastón falla esta volea? Primeira volea. Moi barato, págase. Eso é que hai moita probabilidade. Volea de Gastón a red. Ui, Pegada? Non? Pegada? pois sí. Madre mía.
querendo pasar demais. Necesita... Coller aire. Podelo dicir. Bo globo de Diego. Vai Ezequiel. Bo globo de Ezequiel. Vai Gastón. Punto de set. Doble punto de set. Personalmente diría ya Gastón que xoga un pouco máis paralelo, xa que Rodri ahora mismo está competindo moi ben aí a Diego. E o partido quizás ten que pasar por aí. Ui. Sería duro perder con doble falta o primer set. Punto de set espectacular. Sin palabras, non? O que acaba de pasar aí. Eu creo que non sei nin definir o que quixo facer. Creo que está... necesita parar e descansar. Igual é o momento de plantearse ter un pouco unha bombona de oxígeno no PC. Eu creo que deberías ir a falar con Gastón, a ver que opina ahora mismo e que acaba de pasar. Voulle preguntar. Podes levar o micro? Non somos tan profesionales. Dille que veña a declarar aquí un momento. Bueno, Voulle declarar non. preguntar que pasou con esa ratecha. Por favor, explícanos esta última xogada, Diego. Capaz que nos mata a palo. Vaya vivo. Hostia, que esto me cago en Dios. Ponte aí que está fora de plano. Claro, pero porque fuera de plan. Pon unha silla. Pero escoíteseme. Sí, que máis dá? Acaba de mandar unha víbora plana a reja, Esa de arriba, a de arriba. Ese é o- Voy a meter un cacahuete a cerveza ao Moncho. Y esto en vida. Quéntanos o saldo. Está Todo... bueno. Que non haxa excusas. Non perdín porque non me estaba vendo ninguén. A explicación que me deu a ver se sei transmitir. Nesa última bola. Que se lle girou a pala. Sei que asaltou, quería xogar con Chechu e no aire cambiou de opinión e non sabe o que fixo. E quedouse aí. Levou a foco. O que bo globo. Que barbaridade. Non está. É un home casado, joder. Non está. Non está. Estar por estar tampouco. Non lle dou, non? Non. Sí. Deu o cristal e deu despois, creo. Bombazo. Dirías que Rodri está xogando contra 3 ahora mismo? Eu penso a pensar que sí, Desde o 3-5, sí. Non poñer malo o resultado. Sí, volviendo a poñer malo. É o mismo. No, no, no. Non, é 15-40, é 40 nada. Sí. Eso podes arreglar. No. Globo de Gastón. Remate de Chechu. Non sabe ni o que intentou facer aí. A deixada de Chechu para rematar o punto.
Temos a hinchada de fora cantando ole. Cantando ole porque son os españoles e ole, claro. Hai alguén que anime a Gastón e a Roda? Non o teño claro. Eu creo que non se animan nin entre eles. Ahora mismo. Cabezas baixas, Totalmente, pelos altos. Non vou nem a responder. Esperamos que non ter ningún espectador ahora mismo. Porque estamos a empezar a decir barbaridades. Estamos nese límite, Necesitamos un coach. Por favor, que entre gatos a dar a tirar un carro de A oro. organizar a Gastón. Saco cristal, Gastón polo medio. Hombre, Dixolle dos a cada. Non hai nin entendimiento ahora mismo. pero 15 iguales. É 15 iguales. Importante que manteñan o saque, que senón quedámonos sin finalísima. Creo que aquí a clave está en que Rodri non se vai do partido por Gastón. No, Gastón pode volver. Foi un chancletazo peligroso. Sale polo medio, bote pronto de Ezequiel. E a rede. Ui. Como está el Mati? No, triple Venga, cristal. hombre, venga. Triple cristal. Non te crees nin ti. Foi triple cristal. Eso debería valer xogo xa enteiro. Tamén diría unha cousa, fai no Tapia e caixe o estado. Fai no Gastón e arriba nos dele. Punto de ouro. Segundo saque, Chechu restará paralelo. No, tira o globo. Viundo fácil. Gastón apunta co dedo e tira o globo. Gastón tira o globo paralelo. Como se agacha Diego e lía Chechu. Viundo tan claro. Veterano Rodri falando co compañeiro, tapándose ca pala para que non lle vexan as estrategias de enfrente. Pero a cámara está deste lado. Pero é importante que non a vexamos de enfrente. Está no Eso entra, Que ben sale Chechu polo medio. Vaya paralelo se saca Rodri. Ai que se lle queda corto. Ai, Pero sigue activo de pernas. Sigue activo. Muy ben, Juan. Espectacular Diego. Espectacular Diego. Pero diría que unha moi boa defensa por parte do criminal. Quitoulle 25% de estamina xa, neste punto. Cuidado. Agarrou a pala con dúas mans para non darse. Ben xogado por parte de Chechu e a Verja. Clásica de Chechu quéndose para atrás e xogando na última esquina. Si entra esa, Clásico de Chechu, si entra un bolón, si non entra é un golpe de seguridade. É un bolín. Ui. 40-15. 40-15. No, Efectivamente, 40-15, sí. Como está Diego activo en pernas. A verdade é que en vez dun lado notase quen quere gañar, neste partido. Ui. Casi ya no cero da espalda. 2-1. Apagouse este un pouco, Non están vivos. yo creo que ahora habría que limpiar os cristales. ¿Queres? No. ¿Queres limpio? Está ben. Ti queres? Lo hicimos ya, buscar limpio.
break aquí. Decímoslle ou dille ti? Voluntariamente. O partido de verdad está na pista hoy. Sí, acabo de ver unha pejada chula. Sí, eso sí, porque estamos aquí. Por facer un favor. Ves esas parexas cansadas. Cansadas de vivir. Pero hai espectadores, vendo o partido. Sí, Seis, tranquilamente hai 6. 6 que pagaron a entrada, ademais. Que pagaron a entrada. E que están consumindo, Sí. Creo que pillaron a cerveza na food truck. Uy, bomba. Vaya bolón de Gastón. É moi ben anticipado por Ezequiel antes. Ten unha moi boa lectura dese tipo de bolas. Así da na cabeza. Típica fichiña de Chechu. Ahora sí que está o partido igualado. Verdad que sí. Está sendo un partido ahora mismo descafeinado, diría. Más fallos que acertos. Boa baixada de Chechu. Globo, Cristal, 30 iguales. Punto importante ahora. E quere levantar Diego o partido. A ver este resto. Polo medio. Moi ben. Xoga a ver Jerez aquí. Volea profunda. Sale Chechu co globo cruzado. Gastón Bote ahora. pronto de Gastón. Pégase Gastón. Moi boa volea de Ezequiel. Sigue insistindo co globo, sale en paralelo. Sale Chechu, globo, a media pista. Que bo globo. Moi bo globo de Ezequiel, por debaixo. Sigue traballando cruzado. Corto. Non lle quere pegar Diego, chega raro. Baixada de Chechu. Moi boa baixada de Chechu. Diría que o mellor punto do partido. Diría. Aquí hai outra vez lío, É 30-40, Rodri. O saque, ese bote pronto que lle flota demasiado. Volea de novo ben, sigue insistindo. Moi ben o paralelo. E a rede, temos break. Non deixan de pisar o acelerador a selección galega. Con 30 nada, E vense xa gañadores, sonríen entre eles. Globo de Gastón ao medio. Moi boa bandeixa de Chechu. Continúa ca volea, sale Gastón polo medio. Berja e morre. Espectacular. Madre mía. Diríamos que non lle debería tirar pola dereita, verdad? Diríalle tantas cousas. Remate de Chechu. Mima, se xa Chechu está así de pegador, pouco hai que facer. Aplaude Ezequiel porque non ten outra cousa. Boa defensa de Ezequiel. Continúa co globo. Sale polo medio, pide Gastón, sale polo medio. Corre Chechu a buscala. Ui, que globo máis bonito. Están querendo facer demais. Punto largo está caendo todo para este lado, É unha... Este estival, un cacahuete. 4-1, o partido empeza... Empeza a coller color rosa. Vemos que Chechu e Diego, aproveito para dicir, están xogando a camiseta da segunda Liga Procar. Creo que nos está vendo o vicepresidente da Liga, Daniel Fernández. Un fantástico xogador, campeón da Squid League Plata,
Non xoga ben nos tiros. É subcampeón do último torneo en APC, categoría segunda. Se non me engaño. Non hai que subir a segunda. É a súa categoría. É a súa categoría. Fillo do lexendario xogador do Compostela, David Fernández. Xogou 10 anos no Compostela, todos o recordaredes. Moi bo resto de Diego polo medio. Morres a bola. Grita Gastón. Non, supoño que para creerse un pouco, pero está a cousa difícil. Costa se beber, trábaseme aí e non pasa. Podo tragar, Non o collo. A ver se vai bombón, bronquio. Despois, a lesión da man sería o menos. Sería o menos. Xa me costa respirar de por sí. Ollo espadeo que soleva o Team Argentina. Eu creo que tirou a cara, Eu penso que tamén, aquí hai cousas pendientes. Resístense a ser humillados. Moi bo globo de Chechu. Efectivamente. Pero o globo Moi boa contra. Que pena que se enreda aí na verja. que di Dani, que estamos facendo fatal. No, Dani está preguntando se está ben o partido. Moi mal, Dani, que non estés vendo isto. En teoría está estudiando. No, está con móviles. Como está goleando Rodrigo Ezequiel. Oh, que golazo, sí señor. Sale Diego, como lle sale a bote pronto en paralelo. Globo de Gastón. Pois 4-2. xogo clave. Siguen vivos. O séptimo. Siguen vivos. Aquí teñen opción de engancharse. Rodri elige creer. Moi boa bandexa de Gastón. Vamos aí. Estou vendo nos espectadores uns míticos do pádel. Hai nivel nesa grada. Que opinión tes de cada un? Rubén Soñora, Chu, boa parexa. E o outro, O medio non sei, non vexo desde aquí. seguro que é mellor que eles. E deste lado, moi superior a... tres integrantes do equipo femenino. Vamos 15 de nada, nada 15. Nada 30. Entra, globazo. 0-40, este partido xa o vimos moitas veces. Acaba 4-6. Dirías que Ezequiel activou o modo chingoto, o modo supervivencia? 4-6. E vamos ao terceiro. Da pista apagada. ¡Bumba! Non tes algo de poñer confeti ou así, non? No, ainda non. Ainda non. Temos que traballar un pouco máis nas retransmisións. Ahora como moito podo facer ruidos, en plan de pum, cousas así. Xa, pero... Sale de globo polo medio. Moi boa bandexa pesada de Chechu. Globo pinchado de Gastón. Bandexa lento medio. E a rei de Gastón. Ollo que van a liar. Con un nada 40. Van a liar. Como tapa de novo Rodri para que non lle deixen a estrategia. Globo. Dixo yo así.
Ou tonto, mellor non o lemos ben. Que saque ancho, pero bueno. Non quixeron dicir nada porque hai rotura. No, foi ancho. Clarísimo. O qué? O sea, sí. Ahora xa. Ahora vamos a preguntar ali como ven. A ver se conocemos Cando se saquen eu do medio para poder falar del. Eu sigo comendo. Identificado o intruso. Bandeja de chacho a rede. Cuidado ahora, Cambiou o partido totalmente. A verdade que sí, parece ser que vamos, ten toda a pinta que podemos ter outro 20 minutos. Ou non. Despois do que acaba de pasar, ou non. Agora xa pasou. Sí. Moi ben xogado por parte de Gastón. Entra Chechu, moi ben, Ezequiel. Ui, que se daba na cara. Moi ben xogado. A parexa de argentinos usa moito a bandexa plana, pero non estou dando conta. Non é de buscar. Sí, de Playmobil, diría. Efectivamente. Ui. Gastón pola porta. Este punto é clave outra vez, 3-4. Leva sendo clave todo o partido. Saca. Xogo xa! Xogou na adrede Diego buscando ese fallo. Una. Tirou o globo corto. Eu diría que sí. É máis, gritou peja Diego. Que esa bola viña directa a nos. Totalmente. Toca sufrir de novo. Uf, que resto de Diego. Espectacular, Diego. Sí, señor. 5-3 se saca para gañar a parexa galega. O peor de todo é que tras este partido van pensar que poden volver a xogar xuntos. Mando un jogo a Machu. Hai que ter cuidado. Non. Ui. Moi ben defendido e moi ben atacado, sí, señor. Oh, que globazo. Gran globo de Rodrigo, Sí, señor. Hasta ahora, que notas lle das a cada un? Vamos a esperar a que acabe este set. Que pode cambiar. Queremos aprobar a Gastón. Ele está facendo imposible por suspender,
segundo é moi ben. Pero deixa a Rodri que te metes nun lío. E celebra o remate. Pa que se meteu en esa bola do medio, Gastón? Deixando descubertas o seu lado. Ahora, do outro lado, hai claro que hai un que está defendendo moi ben e o outro non tanto. O mellor que pode facer ahora mismo é apartarse e deixar que defenda el todo. E máis, estálle tirando globos que lle está costando vivorear e van deixar ben a Diego. Como defende Chechu. Madre mía, Gastón cando quere. Madre mía, Gastón cando quere. 30 iguales. Globo en medio, bandeja lenta. Volve a pedir a Gastón. Tira un bo globo paralelo. Vaya baixada de Diego, ben bloqueado. Se la juega. Que remate de Ezequiel. Cando lle pega sona dolor. Sona que vai doler. Agarras a pista Ezequiel. Quere que isto dure. Entrou recolle pelotas en pista, madre mía. Creo que se cansou indo a buscar esa pelota. Tamén cho digo. Espero polo ben de que este partido continúe que a pide Ezequiel. E pide Ezequiel, resto rede. Match point. Resto rede. Ah, pues no. Moi bo globo de novo. E acaba o partido. Victoria do team galego. Ganou o Padre. Ahora podemos dar as notas. Creo que o correcto é empezar polo equipo gañador. Chechu. Sólido 7, dirías. Un sólido 7, 7 medio. 2 setes, ou 2 setes e medios. 2 notables. Doulle de Chechu un 7 e a Diego un 7 medio. Más que nada porque tocou defender un Hai declaracións. Oh, como saca conquistando. Conquistando terras argentinas. Madre mía. E a Rodri tamén. Sí. Rodri uns 7 medio, Sí. sólido 7 medio, unha defensa moi sólida, de feito. Gastón creo que o máis fluxiño dos 4. Que lle podemos dar? As gracias por vir. Sí, que pague a pista. A dos 4. Os 4. Que nos paganos por vir aquí a aguantar isto. Queda ao borde do aprobado. 1-2. Sí, sí. Si fai un par de traballos no verán, subimos ya nota 3. Dille Veña. que volva en septiembre. Sí. Está totalmente derrotado. Fixo que a camiseta de Messi vale a 3 euros. A verdade é que sí. Igual nos chama Messi pedindo Temos que cortar a que o transmisión. matemos. Non sei se temos que cortar ou non, vou preguntar. De momento.
Bueno, xente, esta mierda acaba de terminar. Despedímonos, 50 minutos de partido. O que fago por esta xente. Vémonos o viernes na semifinal da Liga Valquiria. Agradamos vos a todos. Un saúdo, Altamires.